aquí, un segundinho, aí está. Perfecto. Bueno, así que, para quen non me coñece, eu son Marta Villar, bibliotecaria do Centro Galicia de Bos Aires, e docente no Instituto Arxentino Galego, Santiago Apóstolo. Dámoslles a benvida a este cuarto encontro do ciclo Ler Mulleres Galegas, que organizamos desde a Biblioteca Rosalía de Castro do Centro Galicia de Bos Aires, en Arxentina, co obxectivo principal de ler, poñer en valor, reflexionar colectivamente, analizar e difundir a obra de escritoras galegas. O tema que hoxe nos convoca é a relación entre a literatura e a maternidade desde múltiples vertentes. Contamos para isto con dúas mulleres extraordinarias e admiradas por todas nós, como son Inma López Silva, boas tardes, Inma, e María do Cebreiro. Hola, María, tamén. Elas abordaron este tema da maternidade na literatura en diversas obras. Inma López Silva é novelista, profesora, investigadora e crítica teatral. María do Cebreiro é poeta, ensaísta, doutora en teoría da literatura e ambas obtiveron numerosas distincións polo seu traballo. Non é a primeira vez que elas están aquí en Bos Aires. María do Cebreiro foi unha das primeiras escritoras intelectuais que visitou o Colexio Santiago Apóstolo xa hai varios anos. Eu todavía non estaba aquí, eu cheguei no 2010, creo que todavía non estaba. Inma López Silva visitounos no 2017 no marco da Feria Internacional do Libro de Bos Aires. Da súa visita, Inma deixounos fermosas lembranzas, entre elas, eu persoalmente lembro un potente recitado dun poema de Rosalía de Castro, A xustiza pola man, que recitou no Rosedal de Palermo aos pés de Rosalía, na homenaxe que lle fixemos á colectividade, como dicía. E moitos e moitas de nós seguramente lembramos con orgullo o seu artigo A Galicia Ideal, que publicou en La Voz de Galicia despois da súa visita a Bos Aires. Neste artigo deixaba en claro que a herdanza artística de Galicia está presente en Bos Aires en todas as súas manifestacións. Escribía nese artigo: a escritora montou no remis pensando que Galicia enteira se refuxiara nun edificio entre Mitre e Paso, e que reviviría despois de que os galegos se aniquilasen entre sí. E así volveu a la feliz, pois entendeu que a esperanza habita en Bos Aires. Así que moitísimas grazas, Inma, por ese artigo que o difundimos por todas partes e foi un orgullo. Hoxe, ambas as dúas volven a Bos Aires, aínda que sexa virtualmente. Así teremos a oportunidade de escoitalas hoxe, de conversar con elas, grazas á coordinación de Micaela Fernández de Arriba, activista incansable, comunicadora, especialista en arte e xénero. Bueno, antes de darlle a palabra a Micaela, quero lembrarvos que podedes utilizar o chat, que está habilitado para preguntas ou comentarios, aínda que tamén despois poderedes activar o micrófono para intervir no que consideredes. Así que, bueno, benvidos, benvidas, grazas por estar hoxe aquí, un luxo de encontro e adiante, Micaela, te doche a palabra. Muy bien, buenas tardes a todos, a todas, todes. Voy a empezar leyendo, así lo hacemos un poco más breve la presentación, porque María está con algunas cuestiones de tiempo. Entonces vamos a comenzar hablando con María, dialogando con María, haciendo algún intercambio con Inma sobre el tema, para después, más que nada, dejar el espacio para que pueda hablar y preguntar o decir algo aquí el público presente. En el cuarto encuentro, este es nuestro cuarto encuentro del ciclo Leer Mulleres Galegas, nos vamos a centrar en la maternidad y la literatura. Para ello tendremos como invitadas a dos escritoras que han dedicado un espacio importante a esta temática. María do Cebreiro, con su ensayo Maternidades Virtuosas, 2021, que ha obtenido el premio Ramón Piñeiro, e Inma López Silva, que ha elaborado desde su novela autobiográfica o de autoficción, Maternosofía, publicada por Galaxia en 2014. Sostiene Adrienne Rich en su emblemático libro Nacemos de Mujer, la maternidad como experiencia e institución, de 1976.
Las mujeres han sido madres e hijas, pero han escrito muy poco sobre el tema. La vasta mayoría de imágenes visuales y literarias de la maternidad nos llega filtrada por la conciencia masculina, individual y colectiva. En este punto hay una ausencia de referencias en el relato, ausencias que fueron cubriendo escritoras de diferentes procedencias y culturas, como Adrienne Rich, Jane Lasarre, en Estados Unidos. Del mismo modo encontramos en la literatura contemporánea española autoras como Laura Freixas, entre otras. Las preocupaciones por la maternidad provienen del movimiento feminista y de una constante por hacer hablar a la otredad. Así podemos comprobar una estrecha relación entre la figura de la madre, como eje ordenador de la experiencia literaria, y la autobiografía, como un discurso que construye subjetividades, como sostiene la investigadora Vanessa Vilches. Hoy el tema de la maternidad y de todas las problemáticas que giran alrededor de la misma, como las tareas de cuidado, los espacios y habitaciones propias para la escritura o la creación artística, las experiencias femeninas contadas en primera persona y de primera mano, están paulatinamente poblando los espacios. Podría decirse que el tema de la maternidad y las llamadas narrativas del yo responden a lo que Donna Haraway denomina conocimiento situado. En Galicia hay una singular tradición que está siendo recuperada y puesta en valor, como aquel texto de Rosalía de Castro, Las literatas, Cartas a Eduarda, escrita en 1865, que se adelanta 60 años al ensayo de Virginia Woolf, de cuyo nombre nos acordamos perfectamente. Hoy nos encontramos con dos obras contemporáneas que responden a nuevos imaginarios y pujan por un lugar propio en la historia. Ya son parte de una historia reciente, ligada a la fusión de géneros, el ensayo, la novela testimonial, el manifiesto sobre la maternidad, la narrativa poética. En una entrevista concedida por María do Sebreiro a Nós, la escritora dirá lo siguiente: Galiza é un modelo de produción dun espazo de pensamento e de creatividade moi marcado desde o género feminino. Por su parte, la contratapa de Maternosofía contiene una frase esclarecedora sobre la novela. Non se trata de exaltar a maternidade, sino de exaltar a escritura que da algo a nacer. Así como María reflexiona en su ensayo sobre la capacidad que tiene el sistema neoliberal y el patriarcado de condicionar nuestra subjetividad y nuestras vidas a través de la experiencia de la maternidad, Inma ironiza sobre los libros de maternidad con recetas neonaturalistas. Estoy convencida de que ambos textos se tocan, se abrazan, se hermanan y crean esa tensión propia de aquellas mujeres que atraviesan la aventura de la maternidad con todos sus beneficios y con sus tremendos costes. Bueno, ya han sido presentadas, solo decir, bueno, que Inma López Silva nació en Santiago de Compostela en 1978, es novelista, profesora, investigadora y crítica teatral. María nació en Santiago también en 1976, mi mismo año. Es poeta, ensayista y doctora en teoría de la literatura. Bueno, ambas han obtenido importantes reconocimientos y distinciones a lo largo de su carrera, y la verdad que es un orgullo tenerlas aquí en este momento. Así que bueno, vamos a empezar entonces con unas preguntitas que teníamos pensadas para Inma y para María, con relación a cada una de sus obras. Quería preguntarte, María, de dónde surgió, o cómo surgió la idea de este trabajo, de este ensayo, Maternidades Virtuosas. Vale,
entiendo que será mejor emplear el castellano como lengua vehicular, ¿verdad? Que mejor que el gallego. ¿Es lo que se espera de nosotras o preferís el gallego? No, el gallego. El gallego. Vale. Eu estaba, bueno, ademais resultame máis doado falar en galego, así que non me teño que autotraducir. Tamén estaría perfecto facelo en castelán, pero por eso preguntaba, non? O que preferides vos. Pois eu penso que o ensaio ten a súa orixe en min embarazada e como usuaria de redes sociais, cousa que, por certo, non recomendo en absoluto a ninguén, sobre crianza. O que pasa é que teño que explicar por que me vin eu nese brete, non? Porque é un tipo de literatura e aí, efectivamente, cadro moito con Inma, non? E co que antes dicía Micaela de Inma. A min, en xeral, a literatura sobre crianza pareceme espantosa. En xeral, despois faremos algunhas salvedades. Pero sí que é certo que na nosa xeración, ou polo menos na miña, porque eu fun a maternidade dunha maneira tardía, rompeuse en certa medida ese mecanismo de transmisión directa de experiencia nai filla e non só nai filla, é dicir, falo da experiencia máis comunitaria, porque hai menos fillos e imos a maternidade máis tarde. Entón é verdade que Inma autodenominábase con esa ironía que lle é propia primípara, non? Dicir, como primíparas, aínda que sexamos añosas, non? Estamos perdidas. Eu recoñezo que estaba moi perdida. Entón, devoraba todas estas redes sociais e de repente vinme dicindo, pero teño que facer unha autoetnografía de todo isto, porque todo isto é unha loucura, porque eu, sobre todo, creo que o que me xeraba moita ansiedade, claro, eu ia a todo ese tipo de foros coa ansiedade de quero informarme, quero saber, pero a ansiedade non facía máis que medrar, porque en realidade o que ali eu vía que se promovía era o que precisamente o meu ensaio toma como crítica fundamental, que é a idea do virtuosismo maternal, é dicir, unha serie de tarefas que hai, non parecería que teríamos que sacar másteres, non, e especializacións para facer algo que en realidade se leva facendo desde co mundo en mundo. Tampouco quero simplificar moito con isto, pero é verdade que a min ese perfeccionismo me parecía un pouco perverso. Entón, quería saber cal era a orixe desa idea tan esforzada que non era exactamente a mesma que a que sempre se di da herdanza xudeocristiana, que é verdade que está aí, moito no rol maternal, pero eu cría que na nosa sociedade, dicir, que desde o punto de vista sociolóxico se podía pulsar unha transformación nos últimos anos que tiña máis que ver coa entrada do neoliberalismo na esfera aparentemente íntima e subxectiva dos coidados. E foi o que tratei de debullar, pero como vos digo, a partir dunha inmersión moi de andar pola casa e de verme embarazada e con todo sen preparar e a ver que é o que teño que facer, que é o que hai que facer para ser nai. Xa non digo para ser unha boa nai, porque ademais é curioso como ao final o de ser boa nai non é o que máis impera en este tipo de discursos. E eu simplemente quería ser nai, quería aprender a ser nai. Así foi como empezou. ¿Y crees que el tema de la pandemia y la crisis de los cuidados puede haber tenido que ver en el disparador también de este ensayo? Sí, a ver, é moi boa cuestión, porque, claro, a min pilloume tamén o embarazo no que era daquela terceira ola, que, bueno, non sei como foi en Argentina, aquí xa andamos, non se sabe por cal, non? Pero, bueno, daquela aínda contábamos, non? Eu parín en febreiro de 2021, entón é verdade que non foi unha nena propiamente pandémica, pero sí que aínda con moitas características tanto no embarazo como no propio parto, que, bueno, parir con mascarilla xa é unha aventura, non? Con dicir iso xa se di todo. Entón, bueno, a verdade é que sí que toda a experiencia tivo moito que ver coa pandemia. Eu, neste caso, non o vin tanto desde o da crise dos coidados, polo menos nun nivel autoconsciente, como desde algo moi incrible que pasou na pandemia, non? Ou cando menos na miña experiencia, que foi que frente ao discurso mediático habitual, que era o da distopía, de isto non tivo lugar, isto, en realidade, máis ben, parecera que todo o tempo previo estaba preparando o que ocorreu. E para min iso é o verdadeiramente aterrador. Poño un exemplo. Parecía que estivésemos vivindo as descripcións que facía Foucault da peste do 17, non? É dicir, os mecanismos de control social, e moitas cousas que nós tiñamos lido ou visto en ciencia ficción, estaban sucedendo, case como se tivesen sido programadas. Entón, falei precisamente de Foucault porque este elemento da vixianza, do autocontrol, do control e da autovixianza é un dos mecanismos que no ensaio
trataba de entender aplicado á crianza. Entón, a min axudoume moito realmente moitos do pensamento máis crítico en torno á pandemia. É verdade que, bueno, lle caeron moitísimos paus a Agamben, non a... Pero, por exemplo, Agamben dicía algo, falo dese primeiro artigo, non moi crítico, pero dicía algo sobre o que non temos reflexionado suficientemente, que é que privar a xente de chorar os seus mortos realmente é imperdoable. E iso, é dicir, logo, pódese reprochar moitas cousas se xa se fixo, non é o meu papel volver a facelo aquí. Pero realmente el sinalou esa crueldade sistémica, non, de impedir que as persoas puderan chorar os seus mortos nun intre como aquel. Sobre cousas, sobre dispositivos, sobre mecanismos do noso mundo tan aterradores realmente en sentido literal, era sobre os que eu quería reflexionar levados a un terreo que eu pensaba que non fora moi sometido a este tipo de teorías críticas. También pregunto por una cita en este famoso reportaje de Nos, donde denominás a la experiencia de la maternidad como una experiencia revolucionaria y radical. ¿Qué podías agregar de esto? Sí, seguro que todas as que fomos nais, pois podemos máis ou menos, non? Despois tamén é verdade que hai tantas maternidades como nais, pero podemos dar testemunho do transformadora que é a experiencia. Oese moitas cousas cando un acaba de ser nai, moitas, hai moitas que son verdadeiras parvadas e que preferirías moitísimo que non chas dixeran, porque se escoitan moitas cousas consellos non pedidos, non? Eu recordo que unha vez ao principio a min, como a nena tiña refluxo, eu non son nada da ideoloxía da crianza natural, pero había cousas que me eran máis prácticas. Por exemplo, como tiña refluxo, levala no porteador, non? E levaba cando era moi pequeniña. E unha vez entro nunha panadería e dime a panadeira, dame unha grima cando levades os nenos así. Digo eu, a mí nunca se me ocurriría dicirlle, dame unha grima como leva vostede o pelo pintado, sabes? Pero é verdade que te ven con un bebé e sinten que che poden dicir calquera cousa, non? Pero, bueno, das moitas cousas que levamos escoitado, que moitos son consellos non pedidos e cousas que non nos fan ben, hai unha que é verdade, e que eu digo que é verdade, que é o rápido que pasa o tempo cando tes fillos, non? Eu creo que esa é unha das grandes verdades, e outra é iso, a idea de que nada vai volver ser como era, e iso é maravilloso, porque o bo da vida é que che ofreza experiencias que te transformen e que che fagan medrar. Entón, eu tamén me refería, e díxeno antes, a que, claro, a miña maternidade non foi exactamente inagardada, pero foi tardía, e eu sempre digo que sempre agradecerei ao meu compañeiro que el quixera ser pai, porque eu era unha porta que pechara, é dicir, eu, a partir dos 40 anos, estaba case segura de que non ia ser nai. El tiña claro, en cambio, que quería ser pai e que quería ser pai comigo. E claro, eu agora non podo imaginar a miña vida sen ter sido nai. Pero claro, tamén por eso de radical, porque foi reescribirme completamente. Penso que para calquera muller o é, pero que ademais cando ti crees ter decidido que non o vas ser, non? E de repente te ves que sí, que a cousa vai para diante, pois efectivamente é moi forte, é moi heavy. E que non é unha experiencia nada ñoña, o sea, a veces eu tamén decía, durante o embarazo, decía, pero como se pode añoñar unha experiencia como esta? Que é o menos ñoño do mundo. Ou seja, é brutal a nivel físico, é unha revolución. Non entendo como se investiu tanta literatura e tanta ideoloxía en volver cursi e melífluo algo tan físico, material, corporal e radical. Non vexo maneira de edulcoralo realmente. Sí, es que faltaba esa voz, faltaba la voz nuestra, digo, era el punto. ¿Alguna referencia, alguna referente en literatura, puede ser en cualquier parte del mundo, en Galicia en especial, sobre maternidad? Sí, para min, bueno, teño que dicilo e non é porque Inma este aquí, ou seja, Inma, sen dúbida, ela é pioneira no tratamento deste tema na literatura galega,
Ademais, xa antes, Teresa Moure escribira un libro co que eu creo que o de Inma dialoga críticamente e, polo tanto, o sea, non sei se o fai de maneira consciente, pero como lectora eu vexo eses libros nunha riquísima contraposición. É dicir, porque penso que o de Teresa Moure se pode ver máis como un ensaio, non exactamente ius naturalista, pero sí como unha defensa da crianza natural. Tamén é certo que nun contexto no que iso non estaba tan no aire como poida estalo agora, e é unha cousa que tamén coido que hai que recoñecer. Tamén aí Teresa foi pioneira, e Inma pois cunha visión moi desacralizadora, moi irónica, non cómica tamén, xogando co humor, fai algo completamente diferente. Tamén o libro ten unha recepción crítica en Galicia moi vivaz, que dá moito que pensar, non? Realmente tamén, acerca de moitas veces o pensamento comunitario das mulleres, non? E como non se dá ou raramente se dá, e iso é bo que así sexa, o todas a unha, senón que hai moita diversidade tamén dentro do movimento feminista, non? E iso tamén é unha cousa que indica vizosidade e riqueza, non? Entón, quero dicir con isto que foi un ensaio importante e un referente sen dúbida. Eu tiña os dous na miña cabeza, e moi particularmente o de Inma, que ademais era máis seguido no tempo, non? Aínda que xa ten agora uns anos. Despois, no ámbito máis internacional, a min interésame moito esa liña dietarista, non? Un pouco do ensaio diario, que iso ven de moi lonxe, porque o famoso nudo materno de Jean Lazare, non? Que mencionaches. Bueno, digo a francesa, ainda que efectivamente ela é norteamericana, non? E o libro está escrito en inglés. E logo, moito máis recentemente, un libro interesantísimo, meu modo de ver, da mexicana Yasmina Barrera, non? Línea Negra, que me parece un libro potentísimo. Que ademais son libros, tamén Inma, con esa cuestión que decías autoficcional, Teresa Moure tamén o facía, polo menos no primeiro capítulo do libro, marcaban unha xinea que creo que está moi realmente na liña da literatura feminista sobre maternidade, que é os problemas do eu. Entón, digo isto porque no meu ensaio eu vivín unha esquizofrenia que non sei se o ensaio a resolveu ou a exacerbou, que era intentar ser unha ensaiista investigadora e ver esta cuestión dos elementos, dos dispositivos neoliberais na crianza. Entón eu aí puxenme como un método, non, moi riguroso, tal. E ao mesmo tempo estar invadida por unha bebé a que aínda lle estaba dando peito, que non, sabes, que, o sea, realmente era escribindo a cachiños, porque nunca escribira así, pero realmente tiven que empezar, como sabedes as que sodes nais, a empezar a escribir como podía, nos horas mortas, mentras ela dormía siestas. Entón eu tamén dicía, como non me vou facer cargo disto na escrita? É que é imposible, ou seja, eu non podo seguir sendo aquela teórica aséptica, que nunca fun tampouco, pero que era máis fácil facer a simulación de que podía selo. E agora parecíame imposible facelo. Entón o libro está atravesado por esa dualidade, entre ese elemento o que eu non renunciei, que foi o do eu, non? Que incluso o editor do libro houve un momento no que, despois conversando, non, xa maqueando o libro que vai ver a luz en setembro, casi como que me dicía, estas partes do eu tal, eu dicía, non, eu enténdote, pero era imposible non facelo. Parecíame hasta case deshonesto, non me gusta usar estas grandes palabras, pero sí que me parecía que era fallarlle a experiencia que en realidade fixera xerminar e abrollar ese libro. Entón, bueno, penso que máis ou menos che fun dicindo en que me inspiraron, non, estas mulleres que escribiron antes. Sí, perfecto. Reconoces que a pesar de la proliferación de estas obras sobre maternidad, sobre todo en el último tiempo, ¿no? Hay un espacio todavía poco abordado dentro de la literatura, un poco crítico, ¿no? Más allá obviamente de la novela de Inma y de algunas otras autoras. Sí, o sea, ahora mesmo eu penso que se convertiu, a ver, non quero decir nun filón, porque parece que é como darlle casi un sentido comercial que seguramente, ademais, na vontade de moitas das escritoras que o abordan non está primariamente, non? Vamos dicir. Pero sí que é verdade que é un tema que está en riba da mesa, é obvio, ou seja, hai agora unha corrente potente e importante de escritura sobre a maternidade. A min parecíame que si cadra aí o elemento de cesura, é dicir, algo que pode permitir facer avanzar o campo, é ver
como esa infiltración de mecanismos do mundo do traballo no réxime neoliberal, non, se dá de xeito inadvertido, onde menos o esperamos. Non? Eu quizáis vos podo poñer un exemplo, porque agora está moi en boga, pero moito, o que se chama a educación emocional. Seguro que en Argentina tamén. A idea da etiquetaxe afectiva. Eu recordo que cunhos parentes que ademais son ben queridos, non? E o pai o considero moi bo pai, pero a min agobiábame moito porque nunha rabecha da súa filla que daquela tiña 3 anos, el non facía máis que decirlle, pero di o que sintes, di o que sintes, di o que sintes. Eu, desde fora, e bueno, é moi fácil xulgar e despois ninguén quere que eu xulguen ao mesmo, non? Obviamente, o sea, eu non sei como lidiarei coas rabechas da miña propia filla, pero desde fora pensaba, pero que máis dá o que sinta? O sea, decir, que a énfase non é esa, che está molestando, pois porque está berrando e porque nos está molestando a todos e porque se está molestando a si mesma. E ela non sabe o que lle pasa, porque moitas veces nós, como adultos, tampouco sabemos o que nos pasa. O sea, porque neses mecanismos, isto é unha anécdota, non? Pero nestes mecanismos de adestramento emocional, mellor dito, de etiquetaxe emocional, hai un adestramento emocional encuberto que se dá no mundo da empresa, porque no mundo da empresa todas estas técnicas do mindfulness, bueno, que xa iso está moi estudado, no mundo da empresa todo iso está moi estudado, pero eu penso que moitas veces pasan técnicas sin que o vexamos e facéndonos ver que é o mellor que podemos facer polos nosos fillos, non? Por exemplo, toda a educación emocional está baseada en Goleman, non? O autor da inteligencia emocional, que di abertamente que non é educación, que é adestramento. É dicir, que eso dío, é dicir, non é que as emocións se poidan... Entón, isto pasa ás escolas infantís, porque, por exemplo, agora aquí en España, polo menos, o do monstro dos colores está en todas partes. É dicir, a ida, o amarelo, o roxo, tal. E claro, a literatura nos ensina unha cousa completamente diferente. A literatura nos ensina, cando nos estamos lendo unha novela gótica, nos gusta porque nos dá medo. Entón, claro, isto é o reino da ambivalencia emocional, é o reino da complexidade, é o reino da sutileza. E a miña hipótese no libro era que os bebés precisamente son reis niso, porque os bebés son superdotados emocionais. O sea, nós probablemente lle temos pouco que ensinar aos bebés, senón que máis ben moitas veces o que temos é que acollelos, escoitalos e ver o que eles teñen para dicir, o mellor non con palabras, senón no espectro finito das emocións básicas de Ekman e de eso, amarelo, roxo, non, o mellor dunha maneira moito máis continua, moito máis sutil, pero tamén máis intensa e máis enriquecedora. Bueno, poño un só exemplo, o sea, que eu sí creo que hai moitas cousas que admiten aínda unha peneira crítica no xeito no que estamos abordando a crianza. E era o que eu intentaba facer co libro. Agora, que se está escribindo moito e ben sobre maternidade últimamente, eso sen dúbida, non? Bueno, ahora la pregunta más difícil, una de las más difíciles. ¿Cómo es trabajar y dedicarte a tu profesión después de la maternidad? ¿Existen búsquedas de espacios propios y singulares? ¿Existen esos lugares? Bueno, pois eu direi, mencionando a unha amiga común de Inma e miña que se chama Azucena González Blanco, que ademais é poeta tamén, é teórica da literatura, é unha muller moi intelixente, moi querida para nós, non? Ela dime, María, pódese facer o que se queira, o que pase que o vas ter que facer doutro xeito. E eu quedome moito con esa frase, porque é verdade que a min ao principio, ela ten unha nena, non? Non é que me agobiara, porque ademais, logo eu tamén me recoñezo que eu caí moitísimo na trampa da crianza natural, porque a min, con eso de que se me deu ben a lactancia, pois chica, aquí estamos, quero decir, e para min, en gran medida, e perdoade que sexa o mellor tan franca e tan directa, e o mellor conte algo que non ven a conto, pero é verdade que moitas veces digo, pero que fago eu agora? Dicir, porque o mellor agora querería deixalo, non? E en cambio, pois non, ou non quero, ou non quere a nena, ou non queremos as dúas, ou un día queremos e outro día non queremos. É dicir, que é moi difícil e non hai receitas, non? Entón, a min ese consello que foi moi sinxelo de valo poder facer todo, pero faralo de outro xeito, ou a outro ritmo, que tamén é unha frase moi bonita que decía Belén Gopegui que dice, todo o mundo pode lelo todo, o que pasa é que cada un terá o tempo que necesite para facer iso, é dicir, cada quen ten o seu tempo, o seu ritmo, e iso é moi persoal. Eu, ademais, decía que caera na trampa da crianza natural, é que tiña moi claro, quizáis, insisto, porque a maternidade me chegou tarde, que eu quería vivilo super plenamente, pedín unha excedencia e agora volvín a traballar. Se eu estive o primeiro ano de vida da miña filla, que a verdade non me arrepinto en absoluto, se xa foi, agora vexo que foi unha decisión moi bonita e moi boa, pero ollo,
tamén tiña ganas de volver a traballar. O sea, ao final, sobre todo, había unha parte de min que dicía, ben, estivo ben, pero tamén teño ganas de volver a traballar. Entón, e despois outra amiga tamén no traballo, a verdade é que é increíble, tamén todo o mundo di, pero outra das verdades da crianza, que aí se crea desde o embarazo xa unha rede de mulleres que che van axudando con comentarios, con roupa que che pasan, bueno, de miles de maneiras que cada unha quere axudar e pode, non? Pero unha compañera de traballo no embarazo decíame, é unha ambivalencia que xa nunca máis te vai abandonar. Moitas veces, cando esteas traballando, sentirás que fago eu aquí, que non estou coa miña veniña, non? Sin ir máis longe agora mesmo, mellor, non? Outras veces será ao revés, estarás disfrutando tanto e dirás, bueno, me teño que ir, bueno, ao final estou dicindo viedades, porque todas as que sodes nais ou tedes nais cerca, pois son cousas que sabedes e que están ao do día. Eu fago o que podo e farei o que podo, como todas as nais e como todas as mulleres. Ni máis ni menos. Bueno, y ahora la última pregunta para después poder dialogar un poquito con Inma, que ustedes dos puedan dialogar, que eso me parece genial. Un poco ya la respondiste, pero bueno, vamos a fortalecerla. ¿Cuál es la relación entre la esfera privada de la maternidad y el sistema patriarcal, neoliberal, esto que ya venís señalando en tu ensayo? Vale, por non repetirme, tamén empezar a escoitar a Inma, que a mí tamén me apetece, só vou ir a un detalle nada máis, que é a fragilidade e a forza. Eu penso que eu algo que aprendín no embarazo é que me sentía moi forte e moi feble ao mesmo tempo. Feble non, o mellor feble non é a palabra, o mellor a palabra é vulnerable, non? Por empregar unha palabra que tamén ten un sentido político e que últimamente se lle ten tirado oportunamente ese sentido político, a palabra vulnerabilidade, porque ao final todo, frente a esa idea do suxeito kantiano, autoconsistente e tal, todos sabemos que non, que dependemos profundamente uns dos outros e que iso non é malo. E, de feito, a maternidade che ensina iso, creo eu, que para ben. Esa rede de corpos, non? Que a que fai que estamos aquí. Unha vez falando cunha amiga hai pouco, dicíalle que a min, polo menos, a maternidade sí que a veces me fai relativizar as cousas no sentido en que me fixo sentirme unha folliña dunha poliña dun árbore xigante con moitas follas e con moitas ponlas. Entón, relativizas porque ao final non pasa nada, incluso porque unha poliña, dunha folliña, dun tal, se quebre non pasa nada, aí está a árbore para soster de todos, non? Entón, esa forza, pero tamén esa febleza, esa vulnerabilidade, creo que é a que combinada, non? Podería enriquecer o noso mundo, porque as mulleres son fortes, pero tamén é verdade que estamos moitas veces en posicións moi vulnerables, e probablemente estamos en posicións vulnerables porque somos moi fortes, non? O sea, que ao final, o don de dar a vida, non? Que é verdade, que é algo moi potente, pois probablemente tamén nos coloca nesa posición, pois porque é un poder moi forte. E eu creo que esa ambivalencia foi algo que aprendín dunha maneira moi profunda desde que estive embarazada. Despois seguín con iso, xa creo que xa non me deixa. Porque os fillos, como dicía Calderón, quen ten fillos ten cuidados, non? Quen tiene hijos tiene cuidados. O sea, os fillos tamén nos fan febles, os fillos tamén nos fan moi vulnerables, son tamén o noso talón de Aquiles, en certo sentido, non? Xa non volvemos a ser solo nós. Bueno, absolutamente. No sé si, Inma, ¿querés responder algunas de las cosas que dijo María o pasamos a las preguntas o si alguien tiene algo más para decir? Hay un montón, sí, es un montón. Todo esto sí. Es un montón. Sí, seguramente a medida que vayamos falando xa vaya facendo eu aí relación, sí, sí. Bueno, entonces, ¿alguien tiene algo para decir? Puede decirlo ahora o callar para siempre. ¿No? Vamos con las preguntas para Inma. Bueno, primera pregunta es una obviedad, pero es un disparador para pensar cosas. ¿En qué género literario se ubica Maternosofía? A ver, Maternosofía nace como un diario. O diario do meu embarazo, non pretende ser ficción para nada, ni non é. Todo o que se conta aí é verdade, o que pasa que, claro, cada vez máis a groma, digamos, sou eu,
entón é un diario ensaio, pero non é un ensaio para nada porque non ten ningún tipo de vocación académica, nin ningún tipo de vocación aleccionadora en sentido amplo, non? Entón, en realidade, o único que pretendía ser era, pois eso, un recoller de alguna maneira a experiencia do embarazo nun momento moi concreto, ademais, que ao que xa aludiu María, non? Que era un momento no que o feminismo ecoloxista e a crianza natural non só estaban de moda, sino que ademais eran prácticamente unha imposición do sistema sanitario, non? Cando, claro, eu o libro escribo durante o embarazo da miña primeira filla, de Sofía, que era, o sea, ela nace no 2013, claro, o libro se publica no 14, pero iso significa que o libro foi escrito en boa medida entre mediados do 2012 e o nacemento da nena, non? Entón, claro, naquel momento sí que todo isto era, claro, ahora se relativizou moito, porque efectivamente aí nos puxemos algunhas un pouco farrucas para intentar desmitificar todo aquilo que entendíamos que de alguna maneira nos volvía a atar a pata da cama, non? Era, a mí me daba a sensación, xa antes de quedar embarazada, pero claro, durante o embarazo tiven aquela sensación máis certeira que nunca de que todo o discurso feminista, non todo, pero unha boa parte do discurso feminista ortodoxo en España e bueno, en boa parte en Europa, que se filtrara o sistema sanitario a través das matronas e a través de moito persoal da xinecoloxía e todo isto, que estaba implicando unha involución absoluta nos logros do feminismo social, non? Entón, claro, eu no momento en que quedo embarazada tiven como moi claro, non? Que a linguaxe desde a que podía abordar toda esa crítica sen necesidade de escribir un ensaio de carácter académico para o que ademais tampouco estaba capacitada nin tiña a preparación nin as lecturas abondas, pois era justamente a propia experiencia, non? É dicir, como falar desde a experiencia ao final confrontaba pois, coa falta de lógica dunha boa parte, non? Dese pensamento e sobre todo das prácticas que se derivaban dese pensamento, non? E desa lectura tan biolóxica, non? Que para min era unha trampa, claro, eu sempre estive colocada no pensamento marxista e entón eu veía clarísimamente que era unha trampa patriarcal, non? Pero claro, ao mesmo tempo era o feminismo, non? O que estaba escribindo toda aquela teorización. Entón, por iso, pois iso, atopei nesa linguaxe do diario desde o eu, non? E eu creo que aí coincidimos María e eu, non? En que a escritura desde o eu é a que che dá a clarividencia, non? E o lugar desde onde falar, porque claro, ao final a maternidade é unha experiencia de sabedoría, non? É dicir, ao final mas estánche dicindo constantemente, non, é que mellor saberes ti, é o teu corpo o que che dá os sinais, a intuición, o sea, cousas como a intuición, o vínculo, todos estes elementos, claro, de súpeto podíamos empregalos, non? No noso favor, non? No favor desde a escritura, desde o eu. Entón tive moi claro que a escritura teña que ser desde o eu e que o diario pues, era tamén unha forma de organización, non? E casi unha estructura que me permitía escribir. E de aí xorde, non? O diario, por iso se chama o diario dunha escritora primípara, Víctor Freixanes, que era o meu editor, o título simplemente era Maternosofía, pero iso non, isto non se entende así, ten que levar un subtítulo e entón non nos coube dúbida de que o subtítulo tiña que ser a indicación de que era un diario e esa referencia de ser escritor, de ser primípara, non? Porque no sistema sanitario te denominan así, o que decía antes María, primípara añosa, que eu que tiña 34 anos, era como, por favor, eu pensaba que era nova, non? Pero non, biolóxicamente pasa, é curiosísimo, porque son estas cousas que vistas con perspectiva, ademais, resultan moi interesantes, non? Cando eu estaba embarazada de Sofía era unha primípara añosa, pero agora cando ademais, claro, case 10 anos despois, bueno, xa se fixo a reflexión sobre determinadas cuestións alrededor da demografía e da falta de nacementos, etc., resulta que as mulleres, xa non digo María, que efectivamente acceden a maternidade nun momento tardío, senón mulleres de 50 ou incluso de máis anos que desexan ser nais, vemos que o sistema sanitario se acolle co discurso xusto contrario. Bueno, a ciencia fai que nunca sexa tarde, non? Todo isto. Entón, de súpeto dices, como pode ser que eu fose unha primípara añosa
houvese todo un discurso orientado ás posibilidades de que eu, no fondo é o discurso de sempre, as posibilidades de que seses unha mala nai, non? Entón, claro, todo iso, o inicio de toda esa reflexión está aí, non? En Maternosofía. Bueno, la segunda pregunta va en relación con la primera, de dónde surge esa necesidad, que vamos a pasarla porque ya la comentaste, de dónde salió. Y la misma pregunta para María ahora, que le dice María. ¿Alguna referencia? Ahí podemos ver si esto que dice María de Teresa Moure es así, si estás discutiendo con ella o no. No, a verdade é que non, eu non o plantexei como unha discusión, non o plantexei como unha discusión con ninguén. Entonces, é porque no libro de Teresa Moure había moitas cosas que me parecían moi interesantes, non? Porque ela, bueno, fai unha reflexión que vai máis alá. Eu, en realidade, o libro, en boa medida, tamén a idea non é que xurda de aí, pero sí que está moi vinculada a un feito moi concreto que eu, bueno, como sabedes, me formei en Francia inicialmente, entón eu estaba moi en contacto co pensamento feminista máis sociolóxico francés. Entón, nos anos previos, falamos de, non sei, 2010, 2009, quizáis, eu tiña a intención de traducir para o galego a obra de Elisabeth Badinter, que logo se traduciu ao español, a muller e a nai. Non? Entón, ese proxecto estivo sobre a mesa, eu mesmo buscara, a traducción aí íbamos facer Yolanda Veloso máis eu, pero, bueno, finalmente non fructificou. Non? En boa medida non fructificou porque non había xa moito quórum para ese tipo de libro, xa nos decatamos de que ia resultar moi polémico. Pero, bueno, para min a lectura do libro de Badinter, aínda que fose aplicado á realidade francesa, me fixo pensar en que era igual de necesario plantexalo para aquí, porque ela o enfoca desde o punto de vista económico e sociolóxico, é dicir, que está acontecendo coas mulleres que deixan o traballo, non, para dedicarse á crianza, e por que é tan necesario convencelas de que iso é bo, non? Que acontece? Por que deixar a crianza, por que deixar o traballo para a crianza resulta útil para o sistema capitalista, non? Entón, realmente, para min era Maternosofía xorde un pouco do proxecto frustrado da traducción de Badinter, bueno, da interiorización de toda esa reflexión que estaba aí, porque, bueno, a idea era situala con un prólogo e todo iso. E claro, logo, pois pensade que tamén, non? Cando eu escribo Maternosofía, tamén estaba empezando todo aquel movimento das malas nais en España, que logo foi moi exitoso, porque, claro, bueno, estamos falando de un movimento máis xornalístico e tal, pero, claro, foi moi sonado. Entón, de alguma maneira, todo iso estaba xa influindo, non, a escritura, pero desde logo que o punto de partida, sen ninguna dúbida, foi o de Elisabeth Badinter. Logo tamén é verdade que eu seguín escribindo cousas un pouco na liña de Maternosofía, pois sobre todo na prensa e tal, e logo xa, claro, houve outras autoras coas que dialoguei. A verdade é que case ningunha galega, tamén teño que dicilo, pero, por exemplo, lembro cando sacou Lina Meruane, a escritora chilena, Contra los hijos, non? Que para mí foi como, bueno, decir, bueno, claro, isto é como a outra cara, non? É dicir, porque estamos super centradas na maternidade, pero case non falamos do dereito a ser non nais, non? E agora estou moi contenta porque acabo de ler o último poemario de Yolanda Castaño, que se titula Materia, e hai toda unha parte dedicada á decisión de non ser nai ou de ser non nai, non? Que me parece moi interesante, non? Eu creo que, claro, gustame moito, non? Como que seguro que a María aínda non lle pasou, pero lle pasará, como, a diferenza de outros libros, este libro meu ten unha continuidade permanente, non? Eu creo que
que eso, claro, como a maternidade non se acaba nunca, non todo o que inspira a maternidade, pois tampouco acaba nunca, non? E me parece moi fermoso, porque claro, precisamente esta reflexión de en que libros te inspiraches, non? O cales foron os teus referentes. Resulta que non nos podo pensar sen os referentes que viñeron despois e que provocaron pois, reflexións que tamén xorden para min a raíz do meu propio libro, pero xa mesturadas con outros, etc. Non? E eu creo que iso é probablemente unha das características da literatura sobre a maternidade, non? Que sobre as que teremos que reflexionar en algún momento. Bueno, y la siguiente pregunta tiene que ver con el valor simbólico, que yo no sé si se la hice a María, no, me parece que no se la hice. El valor simbólico de la maternidad en el tema de la autobiografía o de las narrativas del yo, o de la autoficción. ¿Cuál es el valor simbólico de la maternidad como madre y como hija? A ver, o tema da autoficción, como ben sabe María, que é teórica da literatura como a min, bueno, ela é máis teórica da literatura que a min, é un temazo. Claro, eu sí, escribín autoficción, o que pasa é que Maternosofía non é exactamente autoficción, auto, pero non ficción. E logo, claro, o tema da maternidade está por todas partes na miña obra. Despois de Maternosofía, claro, por exemplo, en aqueles días en que éramos malas, hai o sea, a maternidade é un elemento constante en todos os personaxes dese cárcere. E logo, claro, o libro da filla, non? É un libro no que hai unha parte no que o personaxe fala de ser filla desde o eu, non? E claro, eso está feito moi a mantenta, non? É dicir, para min, bueno, hai quen di que non me acordo quen era o que dixo que as relacións, o espacio máis violento da humanidade era o espacio familiar. E claro, como falar do espacio familiar e desa violencia non latente permanentemente, fuxindo do eu, non? É moi complicado porque para min polo menos é moi útil non tanto desde o punto de vista de falar de min ou desde min, como de construir, e isto ides entendelo moi ben, é unha cuestión un pouco teórica, pero creo que ides entender moi ben porque todas e todos sodes lectoras, construir na cabeza de quen lé o discurso do eu. Cando nós empregamos un eu narrativo, o que está resoando na voz interior da lectura é ese eu. E cando o tema é, pois non sei, cando o tema é pois, a construcción dun automóvil, ese eu dá un pouco igual. Pero cando o tema é as relacións familiares, especialmente as relacións nai-filla, non? Que son probablemente as grandes esquecidas na historia universal da literatura, pero as grandes aparecidas, non? A partir da literatura feminista desde o século XX, non? Entón, cando que estamos interiorizando nesa pequena voz do eu da lectura, pois en realidade son experiencias, emocións que todas e todos pasamos e que estamos filtrando a través do discurso literario, non? Entón, para min esa é a utilidade do eu, non tanto desde a autoficción, que me parece útil para outras cousas, non? Por exemplo, falabades antes de como manexo a ironía, non? Este tipo de cuestións, pero desde logo o eu para min ten uns valores inmensos, non? Na literatura, cos que ademais eu persoalmente polo menos trato de trascender o sentimentalismo e a emoción fácil, digamos, non? Eu creo que a autoficción está chea de novelas absolutamente prescindibles porque a min, sinceramente, estou a punto de saber de que color, con perdón, de que color mexa algunha autora e algún autor, non? E eu creo que eso non é o que necesitamos, non? A autoficción ten que servir para aportarnos un nivel de coñecemento sobre a humanidade, non? Que non se nos pode aportar desde outros puntos de vista literarios, non? E eu creo que é toda unha técnica narrativa e que acae a determinados temas ou ao tratamento de determinadas cuestións
para os que precisamente a autoficción está aportando, non? Todo o que ten de auto e todo o que ten de ironía ficcional, non? E de dúbida, non? Sobre o vínculo coa realidade, que é o que finalmente lle pode aportar ese matiz de distanciamento que permite o xuizo, non? Que eu creo que é o interesante. E, por exemplo, así para que vos sirva de reflexión, por exemplo, agora eu en setembro vai sair publicado un novo libro meu que sí ten elementos de autoficción, pero non fala para nada da maternidade, non? É dicir, fala da memoria histórica. Por que ten elementos de autoficción ese libro? Bueno, pois porque hai toda unha parte da memoria que hai que reconstruir e que compre reconstruirla desde a ficción. Por que é incomprobable? E porque pero por que está o elemento auto? Por que está o eu? Pois porque é esencial recuperar a voz da memoria, non? E a memoria só pode ser desde o eu, incluso cando é a memoria colectiva, non? Entón, por iso digo, non? Eu creo, e aí o pensaba agora cando falaba María de como ela empregou o eu no seu ensaio, non? É dicir, é un elemento inevitável, pero ao final do que estamos falando é de cousas moi concretas, non? Que o filtro da ficción, ademais, se foi empregado, porque todas as novelas, non? Que falan de nais e fillas, que por sorte xa hai moitas, pois empregan a ficción, non? Como recurso. Bueno, también esta pregunta ya la contestaste. Son un adiantado meu tempo. Terrible. Bueno, Materno Sofía tiene un final que no vamos a spoilear. Bueno, que nace Sofía, todo el mundo sabe. Claro, sí, es un poco autospoileado. Autospoileado. Claro. Pero ¿pensaste en la continuidad de una novela similar sobre maternidad específicamente? Non, sabes que pasa? Que isto o pensaba onte, porque onte presentei o meu libro de poemas aquí en Santiago, a raíz dunha pregunta que me fixo Dolores Vilavedra, que era a persoa que presentaba o libro, decateime de que en realidade este libro de poemas en boa medida é, non vou dicir unha continuación, pero sí unha especie de resposta ou de continuidade da reflexión que se iniciaba en Materno Sofía, porque o libro fala da abolición do tempo e do sentido das estirpes, non? E das genealoxías. Entón, de alguna maneira, se eu en Materno Sofía descubría, non, a posibilidade da continuidade da estirpe e me colocaba, non, nun lugar temporal, que creo que é o lugar donde, é dicir, antes falaba María do patriarcado, non, e do neoliberalismo, non, e da utilización da maternidade, non, como un elemento productivo máis. Claro, creo que unha das cuestións a reivindicarnos, non, como mulleres, é como somos permanentes mediadoras, non, das estirpes, non? Digamos que a historia nos colocou en simples mediadoras, é dicir, somos as fillas de alguén para parir alguén máis, non? E eu aí, por exemplo, en Clepsidras, claro, intentei pensar desde outro punto de vista todo iso, non? Que pasa se abolimos, non, esa sensación de progreso, non, ou de liña temporal para atoparnos, pois, nun lugar de encontro, non? Entón, eu tamén son algo que deixaron as miñas aboas e ao mesmo tempo xa está presente mentre educo as miñas fillas, e iso en realidade as está unindo, non? A ese espazo que é un espazo de coñecemento e de saber, que outras poetas galegas como Olga Novo, por exemplo, vinculan con algo ancestral, telúrico, non, superpotente, non, esa palabra que utiliza María, non, revolucionario, potente, case físico, non, que creo que intelectualizamos, non, no momento en que reflexionamos sobre a maternidade, non? Entón, sí que é verdade que onte atopeime a min mesma entendendo, non? As veces necesitas distanciarte un pouco para decatarte diso, non? Atopeime a mí mesma nesa continuidade, non? De descubrirme na continuidade que era o nacemento da miña primeira filla, e agora, non? Desde a madurez, pois decatarme de que estamos
de que estamos sendo parte de moitas cousas que suceden ao mesmo tempo, non? E de aí a posibilidade de desde a reflexión sobre a maternidade de ter a oportunidade de abolir, non? O tempo, que é unha reflexión que moitos homes poetas e filósofos fixeron, pero non a vincularon a esa idea da continuidade da estirpe ou da paternidade. Eles falan moi pouco da paternidade, non? E ao fin de contas é unha reflexión que eles poderían facer perfectamente igual, porque eles tamén son pais, non? E tamén reciben esa experiencia, pero non, eles están para a posteridade, non? En cambio, nós, cando reflexionamos sobre isto, pois nos colocamos, non? Neste outro lugar. E por iso sí que creo que, aínda que non foi feito de forma voluntaria, sí que creo que Clepsidras é un pouco resultado, non? De todo eso, non? E ao final, pois sí, o mellor é un pouco a continuidade, non? de Maternosofía, polo menos en algúns aspectos. Desde otro género, desde otro lugar, pero y a 10 años. Sí, sí, exacto. Sí, sí. E outro xénero totalmente sorprendente para min, pero curiosamente é o xénero no que atopei a maneira de expresar todo iso. E fíxate, non é autoficción, nin tampouco ensaio, non? Porque é algo moito máis profundo, quizáis, bueno, isto María o sea, moito mellor que a mí que poeta desde sempre, non? Pero é como, non sei, hai unha imposibilidade de expresión desde a ficción, desde logo, desde a ficción narrativa, quero dicir, e desde, incluso desde desde o ensaio, non? E para min aí a filosofía atopa na poesía, non? A forma de expresión, e eu nunca sentira a necesidade de expresarme así, pero sí para contar isto, non? Isto que vos explicaba antes. Bueno, y ahora la última pregunta es un poco para conectarlas a las dos, porque ya están conectadísimas, pero digo, el sentido que tienen las dos obras es, bueno, preguntar un poco por el tema de las recetas que formaban parte de los libros pienso, bueno, que lo mencionás en Carlos González, el gurú de la lactancia, y esto, ¿no? que decía María, como estas recetas que son casi empresariales, ¿no? de una lógica para disciplinar, esto tiene que ser así, de esta manera, a libre demanda, en todo momento, en cualquier lugar, en cualquier espacio, ¿no? Y te preguntaba si esta novela no venía, como el ensayo de María, a poner en tensión todos estos conceptos. También incluso el disfrute, porque también hay en esto de la maternidad un gran disfrute, lógicamente, porque si no estaríamos hablando de esto, pero sí esta puesta en tensión con las recetas, con lo que viene impuesto también por cuestiones del discurso social y político y económico que necesita que digamos que algunas mujeres queden en sus hogares, vuelvan a ser como Line Meruane dice en su libro Contra los hijos, los ángeles del hogar. Vou facer un inciso, perdoade, como nun momento me vou ter que marchar e esta pregunta non la faz as dúas, se Ima ten a xenerosidade de que contesta, di, porfa. O mando de todo. Logo se solta un rollado que me vai acabando o tempo, e ademais o pai da nena cometeu unha inocentada, pero bueno, foi encantadora. Creo que vos destes conta que foi traerme á porta, entón claro, a nena diume, pero non a fun a abrazar, e entón quedo de vez en cando sonidos e non me podo nin concentrar neste momento. Entón, eu solamente vou entrar en diálogo cunha cuestión das que dicía Ima, porque estando eu realmente de acordo con moitas das cousas que dixo, non? E na súa maior parte todas, pero porque sei que despois vai haber un debate, non? E de alguna maneira espolear, non?
está o tema de Badanter, non? Que ten que ver coa pregunta que acaba de facer Micaela, aínda que pareza que non. Porque é unha autora a que eu, de feito, me refiro tamén no ensaio ao principio, e fíxate, sendo como me parece unha muller, unha filósofa moi seria, non? E moi respetable intelectualmente, non faltaría máis que eu o dixera, dicir, é así, ese é un feito. En cambio, a min hai algo que me chama a atención na súa liña de pensamento, non? Que é unha certa idealización do mundo profesional. Cando todo o mundo sabe que hoxe en día o mundo profesional é inimigo da vida, é dicir, o mundo o sea, eu entendo, por eso dixen tamén antes, eu fui unha, como decilo, eu caí na trampa da crianza natural, porque pedín a excedencia, tal, e agora vexo que probablemente non, que probablemente ese camiño non é para mí, pois porque a mí xa me ferve o sangue, xa quero facer as miñas cousas, xa quero sair ao mundo. Pero tamén, cando lía e repasaba, non, a Badanter, precisamente para este limiar, irritábame moito que ela presupuxera que aquilo que ten que aspirar unha muller co milfó é a ingresar nunha esfera profesional que é, como decía antes, inimiga da vida, porque todo o mundo sabe que conciliar é unha falacia, o sea, que non conciliamos, simplemente facemos o que podemos, pero non temos ese respaldo, non? Nin ese amparo social que nos poida permitir dicir, sí, eu sigo coa miña carreira profesional. Entón eu vía nese argumento tamén unha certa condescendencia cara as mulleres que queren vivir a súa maternidade en plenitude e sin interferencias e sin inimizades, non do mundo. Porque a veces o mundo e a vida, o ideal sería que o mundo e a vida fosen amigos, pero a veces o mundo e a vida son inimigos. E iso non é culpa das mulleres que queren criar os seus fillos sen ir a traballar. O sea, é para abrir o debate simplemente, non? Como, e eu mesma non teño a solución, porque para min non foi un camiño nin o vai a ser retirarme ao mundo doméstico. E eu xa o sabía, cando pedín a excedencia, simplemente que eu decía, a ver, é que agora tardei tanto que quero disfrutalo. O sea, no meu caso era puramente egoísta. Pero é porque me podía permitir, porque tamén aí hai un privilexio, non? Tamén aí hai un elemento de privilexio, é verdade, eu podía deixar o meu traballo e agora volver, é dicir, que iso é unha cousa que non pode facer todo o mundo. Pero bueno, só por... Entón, era para dicir que Carlos González sí, que todos nos rimos moito, porque, a ver, además que moitos de nós, eu creo que moitas de nós pensamos moito na muller de Carlos González, porque claro, eso te digo, nos dedícallos a mi señora, además que non se corta un duro, porque dice a ela, que ela sí que sabe, eu escribo libros, pero ela amamanta. Chico, que tamén se pode amamantar e escribir. O sea, como que ao final é verdade que hai unhas lóxicas aí moi perigosas para as mulleres, pero o único que quería dicir, e con iso remato, é que tamén o mundo do traballo, tal e como está ordenado na nosa sociedade, é inimigo para as mulleres e para a crianza e para a vida. Eso, e eu creo que eso tamén o hai que recoñecer e poñelo en primeiro plano. Quero escoitar a Inma e logo sairei, vale? Pido vale. Me quedaría toda a noite con vosco, é literal, pero realmente se me parte un pouco o corazón e agora sí que quero ir. Sí, eu creo que tes razón no que dis de Badanter. Eso que te dis, eu tamén o percibín. O que pasa que eu sempre o atribuín a unha cuestión xeracional e política, non? Donde ela está, digamos que ela é un pouco artífice, non, deses logros, non? E ollo tamén dos logros en Francia, que, vamos, criar e traballar en Francia non é o mesmo que criar e traballar en España. Entón, claro, eu creo que ela percibe, non? Cando escribe todo eso e cando se pon así como un pouco aleccionadora, non? De, tenemos que querer trabajar todas. Eu creo que en realidade está loitando contra, non teñas a tentación de quedarte en casa, porque se tú te quedas en casa, automáticamente perdemos un dereito que costou un mogollón conseguir e unha serie de cousas que costaron, non? Entón, eu sempre o link nesa liña. Pero sí que é verdade que está aí esa cousa de, bueno, e por que ten que ser tan bo? O sea, por que non temos por que non loitamos por outra cousa, non? Eu creo que por unha auténtica revolución, non? Eu creo que iso un pouco... Por laboral, incluso, por outro tipo de maneira de entender o traballo. Exacto. Eu creo que iso é un pouco onde está a cuarta onda, non? Do feminismo, non? Que é, como decir, bueno, a ver, señoras, non é nin quedarnos na casa, nin hacernos todas as altas ejecutivas de traballar 14 horas e non ver as nosas fillos, que en realidade é o sinónimo de non ter vida propia, non?
eu creo que aí é onde realmente o feminismo atopa o verdadeiro sentido, digamos, posmarxista, non? De coller e dicir, non, es que este movimento noso é o verdadeiro serme dunha posible revolución, que nós, desde a nosa reflexión, podemos conseguir realmente que cambien outras moitas cousas, non? Entre elas, pois está, unha delas, eu creo que é fundamental, ademais, é a relación entre a vida e o traballo, non? Para nós e para eles tamén, para todo o mundo, non? Porque eu creo que eso, no momento en que nos teorizamos sobre a implicación dos pais na crianza, pois tamén vai por aí. Se todo o mundo se implica na crianza, algo ten que pasar nos traballos. Porque logo está esa cousa perversa a que ti aludiches e que é así tal cal, non? Que ao final esta cousa naturalista de vamos a criar de forma natural como las bosquimanas, non? Que o que plantexa Carlos González, que a mí se me fixo moita gracia, que encima me lo está diciendo un tío, o sea, el gran libro sobre la lactancia en España o escribe un señoro, o sea, por favor. Entón, claro, ao final o que te decatas é de que hai que ter un nivel de vida da leche para poder facer eso, entendes que é deixo de traballar. En boa medida, moitas das mulleres que eu coñezo que fixeron iso son sostidas polos seus maridos, decir, volven a depender económicamente dun home como en pleno franquismo, e ao final son familias que se poden permitir que unha das persoas do núcleo familiar estea en casa, en realidade, criando. E iba a dicir, sen facer nada, porque en boa medida criar ten moito tempo deixa moito tempo libre para cousas que non digo que teñan que ser traballar, pero bueno, desde logo, algo de vida intelectual igual tamén me convendría. Di María, perdón. No, eso, xa está, o sea, está ben. Eu é que eso, que teño que marchar, así que nada, que me encantou, fíxose moi breve e sinto moito, de verdade, encantaríame seguir a conversa. Pero xa se me... Muchísimas gracias, María. Non, gracias a vos, de verdade, de corazón. Moitísimas grazas, moi generosa, bueno, justamente atravesa a nosa maternidade, así que, bueno, vai ao teu, mil millóns de grazas, un gustazo escoitarte. Cando queiras, aquí tes a tua casa. As ocasións para seguir falando. Oxalá. Hasta logo, ata sempre, chao. Chao, ata sempre. Bueno, Inma, quedaste ahí en el banquillo de los acusados, de las acusadas. A vos se dispor. No, yo quería decir que, bueno, lástima que se tuvo que ir María, pero bueno, con respecto a esto que decían, está este discurso de, bueno, de los ángeles del hogar, del retorno de los ángeles del hogar, también este discurso que es el de digamos, no compaginar la vida laboral con la vida privada, que es bastante difícil, y también el de reconocer las tareas de cuidado, reconocerlas en términos económicos, remunerarlos, ¿no? También esa es otra posibilidad. Sí, porque sabes que pasa? Que eu creo que unha das cousas que se empezou a producir, e eu vexo moito, aprendes moito sobre a maternidade na porta do colexio, non? Bueno, aquí que estades vinculadas todas a unha escola, ademais, que é unha especie de sublimación do empobrecemento a causa do coidado maternal, non? Entón, eu atopome unha das primeiras veces, non, que a miña filla Sofía foi consciente de que a súa nai era unha persoa que optara por traballar e tal, foi porque outra nena, despois dunha conversa coa súa nai, lle dixo algo así como as boas nais non son as escritoras, as boas nais son as que deixamos todo e non nos importa ser un pouco máis pobres para poder dedicarnos ao que nos temos que dedicar, que é atendervos todo o tempo que necesitedes, non? Entón, claro, Sofía veume con ese discurso estupendísimo e dicir, mamá, ti non me atendes todo o tempo que eu necesito. Sofía, que ademais é unha demandante de atención de marca maior, porque o peor que pode facer unha muller é ser escritora. O sea, mesturou, claro, tiña 6 anos, mesturou allos con bugallos na súa cabeza, e entón, pois claro, para ela de repente que eu me fora de viaxe, pois poñamos por caso a Bos Aires, non? A Feira do Libro e a vervos a todas vos, pois supoñía unha especie de abandono porque eu non estaba disposta a empobrecernos a todos para coidala máis, non? Entón, ese é un pouco tamén o discurso que lles estamos transmitindo, non? Con esta sublimación dos coidados e con esta sublimación bueno, pois da maternidade
que xa non é a maternidade natural, non é o deixalo todo polos fillos, non? Que curiosamente a eles non se lles reclama, non? Porque eles tamén son pais e eles tamén poderían deixalo todo polo cuidado dos fillos, pero non, eso se nos reclama exclusivamente ás nais, non? Entón, claro, a mí me parece moi perverso, porque en realidade estamos aceptando un discurso contrario ao habitual, que, por favor, que a xente non sexa pobre, vamos a intentar, non, que melloren as condicións de vida de todo o mundo, agás se o facemos para coidar, se os facemos só as mulleres, pero para coidar aos nosos fillos e fillas, para, bueno, preparalos, por suposto, para que no futuro sexan a man de obra correspondente, eles para soster un país e elas para deixarlles eso de soster o país e quedarse a súa vez empobrecéndose un pouquiño elas para cuidar e seguir procreando, non? Que no fondo é a mesma lógica que a previa á Revolución Francesa, non? E a Revolución Social. Entón, non sei, me parece absolutamente perverso e como non loitemos contra iso, pois claro, ahora efectivamente o intento seguinte é non deixarnos abortar, non? Porque claro, a solución a eso é, vale, pois non teño fillos, o tema Lina Meruane, non? Bueno, pois mira, eu teño, a miña prioridade non é estar en casa cuidando nenos, non? E non son menos persoa por non facer, menos muller, non? Por non facer iso, pero non. O sea, ahora mellor que xa nin dar esa opción. Claro, en Argentina acabades de lograr o dereito que debedes mimalo, porque igual o día menos pensado, pois revértese, non? Como lles pasou ás americanas. Bueno, no sé si alguien quiere hacer alguna pregunta o contar algo. A verdade é que xurdiron un montón de temáticas super interesantes, foi un placer escoitalas, así que aproveitemos este encontro transoceánico, que están aquí de volta en Bos Aires, de algún xeito. Aí di Ade, teño a sensación que non me queda máis lugar na cabeza para seguir metendo reflexións, sí. Un montón de temas, exactamente. Sí, sí, excelente. Sí, unha mágoa que se tivera que ir María do Cedreiro, pero bueno, tamén ao principio comentábamos que tamén os horarios, non, de diferenza que hai entre Galicia e España, bueno, fai que tamén ali sexa moi tarde, aquí medio temprano, máis ou menos, pero igual, despois vamos facer chegar de volta a mensaxe de que foi un placer escoitalas, e bueno, comentarvos, da que penso que xa todas as persoas que están aquí o saben, que gran parte da obra de Inma e de María as podemos atopar na biblioteca, e agás estas últimas, que oxalá cheguen pronto a esta beira do Atlántico, que somos moitos e moitas as lectoras, así que cada vez máis eso agardo. Bueno, este ciclo ten un pouco tamén ese obxectivo, que cada vez sumemos máis lectores e lectoras a literatura galega, bueno, neste caso a literatura de mulleres. Bueno, así que podedes abrir o micrófono se queredes, non sei se queren engadir algunha cousiña máis, Micaela, Inma. Preguntade o que vos apetece, comentade, que eu creo que saíron moitos temas. Bueno, yo nada más decir que a mí me encantó, yo lo leí, creo que lo leí cuando salió, apenas salió el libro, estaba en el stand de la Junta, en la Feria del Libro, sí, en el año 2014, y me encantó, me pareció maravilloso, y me parece además que viene a romper con muchos estereotipos, es muy genuino porque no hay una cosa idealizada sobre la maternidad, ni sobre la experiencia, pero por otro lado hay algo que es muy lindo, que es que habla del cariño, ¿no? Del afecto, porque también en esto de las relaciones sociales, de las relaciones sociales que son políticas, porque lo personal es político y son también económicas, también está esto de recuperar el afecto. Había un meme que decía que el afecto era revolucionario, y me parece muy importante
este diario, esta novela, este manifiesto también, hoy que leí que lo llamaban manifiesto sobre la maternidad, que escribió Inma. Así que bueno, felicitarte porque me encantó. Gracias, Mica. Sí, pero eu creo que precisamente, non? O que dicíamos antes, escribir sobre o eu tamén era escribir sobre o amor, non? E sobre o amor a filla, e sobre o amor a parella, e sobre tantas cousas que en realidade son revolucionarias, non? E que o patriarcado soubo utilizar moi ben para facernos vulnerables, non? Entón, eu creo que esa é a gran revolución ou o gran acerto da escritura feminina e feminista, non? Que é recoller todas as particularidades que durante séculos nos fixeron vulnerables como elementos de forza, non? E de reflexión e de loita, non? Entón, resulta que o feminismo, a gran lección que dá, pois é que desde outro lugar se poden facer moitas cousas, non? O que di Maribert, de que poder pode ser un verbo ou pode ser un sustantivo, non? E entón resulta que o revolucionario é o que foi o feminismo, que utilizar o poder como verbo, non? Fronte ao patriarcado que utiliza o poder como sustantivo, non? É algo que detenta, que posúe e que utiliza para guindarlle ao outro, non? Entón eu creo que aí é onde nos situamos, e cando falamos da maternidade desde este punto de vista, pois estamos facendo iso, non? Estamos dicindo, bueno, é que o mellor podemos utilizar o afecto e o amor aos nosos fillos para facer algo máis que cuidalos, non? Podemos utilizarlo para colocarnos como suxeitos da sociedade, como suxeitos pensantes. Aí comenta no chat... Pensando, Sí, moito. Nos dejas pensando. Aí mandache moitos... Perdón, Luz de Arriba no chat comenta unha maravilla de encontro. Sí. Un bico Luz. Estades moi lonxe ou moi perto? Moi preto con Luz? Eu estou en Santiago agora mesmo. Non sei, Luz, está en Lugo, ou onde está, ou en Uruguai. Andadevos movendo vos sempre, non? Sí, sí. Hola. Hola, Luz, como estás? Que tal? Ben, eu viña escoitándovos, viña conducindo Tiziana, vimos de Guitiriz a fronteira de Asturias con Galicia, aquí en, bueno, moi lonxe de onde estábamos. Estamos lonxe, sí. Viño vos escoitando fascinada todo o tempo, agora chegamos, non estou en Lugo, estou aquí por esta época, maravillosas rapazas, moi ben. Grazas, Luz, es un amor. Bueno, podedes... Está Carlos por aí, que temos un home aquí, que igual ten opinión. Non te sentiches mal, non, Carlos? Non, eu sempre son, bueno, primeiro, boa tarde a todas. Eu sempre son partidario de intentar rodearme de boa xente e de persoas que saben moito máis que a min, entón eu estaba feliz escoitando e aprendendo, así que moi contento, moi bo encontro e que se repita, que de verdade foi moi aleccionador e oxalá tamén se poida transmitir, non? Moita mensaxe da que aquí se deixou, se poida amplificar, como que di que falta nos fai, e sobre todo, bueno, eu que, bueno, Marta tamén, que traballamos con rapaces e rapazas, pois iso, transmitilo ás novas xeracións, non? Que aínda que, a verdade é que eu estou moi ledo ao ver que, sobre todo, as rapaces e rapazas veñen cuns coñecementos que, de verdade, son coñecementos magistrais, que moitas veces nas clases pois deixan a un, sinceramente, alucinado, non? Desa nova mirada que elas teñen e que nos abren a cabeza, por sorte, aos que non somos desa idade, que somos xa máis vellos. Así que, pois, nada, que iso siga, que é como se construye a sociedade e oxalá se poida seguir asentando esa mensaxe. É un gusto verte, Inma, que hai moito que non... Sí, que alegría verte. Claro que sí.
Bueno, grazas, Carlos. Pois sí, totalmente de acordo co que dicía Carlos, eu que tamén estou aí bueno, na biblioteca de secundaria no colexo, tamén andamos facendo bueno, proxectos relacionados co xénero, coa literatura en secundaria, e tamén, por exemplo, outro día pedíanme un cuarto propio de Virginia Woolf para leválo en préstamo a casa, digo, wow, isto hai un tempo era impensable, ¿no? Que pediran ese tipo de literatura en secundaria. Falo por min e polo que teño escoitado. Non sei se algunha tivo algunha experiencia cando estabades no colexo, na secundaria, respecto bueno, a literatura feminista, ou literatura de mulleres, ou ensaios, ou, bueno, se queredes comentar algo diso, Micaela, Ima, ou quen queira, non? Tamén podemos abrir os micrófonos e conversar abertamente, naturalmente. Voy a decir una cosita que por ahí no nos damos cuenta porque, claro, es muy difícil hablar del momento que estamos viviendo, catalogarlo como el momento que estamos viviendo, eso se va a ver a lo largo del tiempo. Pero la novela de Inma y el ensayo de María realmente van a ser históricos, o sea, van a ser parte de la historia como lo decía, son obras que sientan un precedente sobre una problemática que ahora sí es cierto que hay una especie de boom de literatura sobre maternidad y sobre autoficción y demás, pero así, con esta intención tan genuina de desnudarse frente a un tema, o sea, para la literatura gallega es importantísimo. Como lo que decíamos de Jane Lasarre o Adrienne Rich, o sea, van a quedar en la historia, aunque ahora no nos parezca, pero encima estamos hablando con ella, está ahí, la conocemos, es muy maja, y eso yo creo que lo vamos a ver dentro de un tiempo. Eso. Non sei se pasaremos a historia, pero sí que creo que sigue sendo unha eiva, esa que falaba Carlos da educación e todo iso, non sei como en Argentina, pero me atrevo a decir que probablemente igual, porque pasa igual en todo o mundo. Sigue sendo unha eiva moi importante digamos, a desigualdade de xénero nos programas, non? E na elaboración do repertorio e do canon e todo iso que ao final é o que se ensina, non? En Galicia quizás temos unha sorte que temos a Rosalía de Castro, entón claro, todos temos un acceso a unha fórmula literaria feminista que o é e que se lea como se lea, hai que lela de forma feminista ou feministamente, non? Entón, de alguna maneira, as galegas e os galegos educados no sistema educativo, pois temos ese sesgo, non? Que é o acceso a Rosalía a través da materia de literatura galega, non? Ademais, como é por onde se empeza, é algo que é inevitable estudar, non? Pero sí que é verdade que logo, a medida que avanzan os temarios, pois acaba sendo, pois Rosalía acaba sendo como a única, non? E o elemento anecdótico, e logo pois a lectura, non? da literatura galega sigue sendo pois tremendamente masculina, a perspectiva de xénero queda prácticamente fora, non? Só aqueles mestres e mestras que deciden, non? Darlle ese enfoque ou aqueles que logran chegar á literatura máis actual, non? Donde evidentemente se hai voces que escriben desde o feminismo, pois logran iso, non? Pero, por exemplo, en materias como literatura española, pois é prácticamente imposible, non? É dicir, a Emilia Pardo Bazán que sen ser realmente estudada na secundaria, no que é a parte contemporánea non hai voces de mulleres, non? Na literatura escrita pois, desde 1980, e cousas así, non? Entón, nese sentido, creo que temos moito por facer, porque corremos o perigo final de estar escribindo para nós mesmas, non? E de quedar no gueto, porque, de feito, sabemos, non? Que
a maior parte das persoas que compran libros e que declaran lelos en España, no mundo, en calquera sitio, porque así en todos os países do espectro capitalista, ¿no? Son mulleres, pero sin embargo non hai para nada esa correlación, non? entre os modos reais de lectura e o que se ensina, o que aparece na prensa, o canon, non? E todo iso. Non, bueno, isto está un pouco fora do tema da maternidade, pero claro, o certo é que os nosos estudantes non teñen acceso a reflexión sobre a maternidade dunha forma, digamos, achegada ao seu tempo e a súa cultura, non? Porque non len ficcións vinculadas con todo isto, non? Creo que Romina levantou a man. Hola, bueno, para acá buenas tardes, soy de Argentina. Me sorprendió gratamente el tema a tratar en la reunión, ¿no? Porque, nada, me metí en una reunión como una más, soy secretaria de una institución del Centro de Zona Melidense, y bueno, me parece interesantísimo porque más allá de hablar del tema de la maternidad, que bueno, a mí en lo personal me compete y mucho, pero también creo que esto es una buena llegada para nuestros centros que son pequeños y que a veces nos es difícil abordar determinados temas, ¿no? Porque lamentablemente acá en Argentina como que el feminismo está muy por ahí relacionado con un partido político o muy... es difícil abordarlo cuando hay lugares donde uno, justamente en nuestra institución no se habla de política y ni tiene nada que ver de ninguna bandera política, pero abordar ciertos temas nos cuesta mucho, porque bueno, la mayoría de la gente es gente más mayor y en los jóvenes está muy metido, pero también vemos que hay situaciones donde los jóvenes mismos, o sea, los medianos, digamos, de mediana edad, no tienen esto tan inculcado y nos es difícil meternos con esos temas. Entonces quizás, por ejemplo, esto, no sé, un libro, una charla, un algo nos acerca y nos da como ese puntapié inicial para una charla o para poder tocar otros temas que nos cuesta abordarlos a todos, ¿no? En comisión directiva, en los distintos grupos que funcionan dentro de la casa, ¿no? Que centro era? Que decías? Centro Arzono Melidense. É que eu son de Melide. Y bueno, o sea, es importantísimo, porque muchas veces, como hablabas recién de esto, la mayoría de los que escriben parte de la historia son hombres, y siempre lo que se pone, bueno, tenemos a Rosalía, pero es como la única exponente y que quizás no lo leyó nadie, de todos los que nos nombran a Rosalía, ni saben de qué habla, pero bueno, es la exponente mujer y qué sé yo, pero no más que eso. Entonces, por ahí tener más herramientas, eso nos ayuda a acercarnos un poco más y poder tocar otros temas que son difíciles de abordar. No digo que es imposible, pero es difícil de abordar porque, bueno, por ahí lo toman para otra línea o se hace difícil poder que el resto tenga interés en este tipo de cosas, ¿no? Porque no solo es por pensar en la mujer y en derechos y todas esas cosas que venimos trabajando en la sociedad y se trabaja en todos lados, en las escuelas, porque los niños nuestros, o sea, lo toman de otra manera, ellas piensan de otra manera, diferente a la que nosotros nos educaron, pero en el tema de llegar, o sea, los chicos van a la institución a hacer una actividad, y bueno, también hay que tener algunos cuidados y cosas de las que hay que hablar y hay que armar determinados, entre comillas, protocolos de funcionamiento y cosas, y entonces hay temas que nos cuesta mucho abordarlos porque, bueno, son como temas que nunca se tocaron ni se hablaron, entonces, bueno, todo esto, me parece mucho por las ramas, pero es como que esto nos da una buena punta para poder tocar varios temas que tenemos muy callados por ahí. Pois oxalá, moi ben. Gracias, Romina, por tu intervención. La verdad, muy bueno. Más comentarios.
Bueno, uno de los libros más prestados previo a la pandemia, Inma, y es cierto, te lo digo porque es cierto, aqueles días en que éramos malas. A verdade é que eu, cando chegou a miñas mans, lino cunha paixón increíble porque me enganchou absolutamente, quedei fascinada, así que, bueno, estive recomendando na biblioteca e prestouse. Que ben, que ben. A verdade é que... Alégrome moito. Sí. Que se lea en Argentina, uf. Sí, obviamente, sí, coa correcta difusión e con máis con movimento, a xente está ávida de ler, pero bueno, temos que facer máis traballo dentro das bibliotecas e tamén estas pontes entre Galicia territorial e Bos Aires, seguilas tecendo para xenerar ese interese e o achegamento a compra ou a préstamo ou que fora, non? Sí, pero sí. Sí. Bueno, ese é necesario en todas partes, quero decir que efectivamente, claro. ao mellor hai un engadido, non? Que ten que ver co lingüístico, bueno, con algúns elementos contextuais, pero ese traballo de biblioteca activa, non? Que do que ti estás falando, non? De orientación, de explicación, etcétera, eu creo que é imprescindible en todos os casos, non? Porque non todo o mundo que se achega a un libro, bueno, o que falaba antes María dos ritmos, non? Non todo o mundo que se achega a un libro ten por que entendelo de boas a primeiras, non? Eu creo que esas explicacións previas nunca están de máis, e tanto nun sitio como noutro, porque aquí ao mellor o libro requiere outro tipo de explicación. Entón, estou vendo, por certo, unha serie argentina que me está encantando, que me recomendaron precisamente a raíz da lectura de aqueles días, que é El Marginal. Estou na venda de Netflix aquí. Por certo, que vos teño que confesar que con subtítulos. Claro, porque ten un xeito de falar moi propio dun sector da poboación, é certo. Sí. Cústame, pero bueno, é unha serie fantástica. Claro, empata con moitas cousas, non? Que escribía eu aí e tal, e bueno, me interesa moito. E a serie está genial, estou enganchadísima. Sí, tivo e ten moito éxito esa serie aquí. En canto a aqueles días en que éramos malas, igual a xente achegouse tanto a edición en castelán como a edición en galego, que iso é o bo que temos as dúas edicións. Entón tamén, bueno, persoalmente penso, aí non sei que opinan as demais persoas, non? Porque tamén un debate de como seguir achegando a xente a literatura galega, feita en galego, escrita en galego, aquí en Bos Aires, pero penso que tamén o feito de ler unha obra galega en castelán para alguén que non se anima a ler en galego, despois, e isto por que teño que ler en castelán? Se hai tamén a versión en galego, entón penso que iso tamén axuda, pero bueno, era eso. Iba a dicir unha cousa e foiseme porque... Bueno, foiseme, perdón. Quería decir algo e se me foi. Perdón. Bueno. Non, a diversidade tamén que amosas nese libro, como decías, tamén atravesada polas maternidades de diferentes mulleres moi diversas, de diferentes partes do mundo, de diferentes estratos sociais, pero con un montón de cousas en común. Que aí fixeras todo un traballo investigativo, creo lembrar, non? Sí, aí fixera, bueno, un traballo de investigación nos cárceres e logo, aparte que cada unha das historias da novela están vinculadas con historias reais, non son exactamente ninguna delas unha historia real, pero sí que algunhas mesturan varias historias reais de mulleres distintas, pois non só o personaxe, ou, bueno, historias que son propias, non? E típicas dos cárceres españois, pois recollidas nun personaxe, non? Digamos que hai unha afiliación importante coa realidade que procede de todo un proceso documental, non? De documentación da novela. Entón, sí, a verdade é que sí, o pasei moi ben, paradoxalmente moi ben, quero decir, porque claro, penetrar nun mundo complicado e doloroso, no que aprendes pois que
primeiro aprendes que a relativizar moito o ben e o mal, o concepto de vítima, e logo tamén, bueno, aprendes que a vida pode cambiar en medio minuto, ninguén está libre, non? De verse nun cárcere. E, bueno, que a veces miramos os cárceres cunha soberbia, non, tremenda, e ao final cada persoa que está nun cárcere ten unha historia vital, non? Non sempre, ou case nunca, en realidad é unha historia vital de maldade, non? O sea, asasinos, por sorte, nos cárceres españois hai moi poucos, comparado, digamos, co volume, non? De poboación carceraria. Entón, pois, claro, eso tamén dá conta, non? De que o que está acontecendo, non? Nunha sociedade, porque sabemos tan pouco dos cárceres, e todo ese tipo de cousas, non? E logo, claro, tamén é verdade que esa investigación e todo ese coñecemento dos cárceres me deu pois, moitas cousas boas, non? A posteriori, me deu a posibilidade pois, de seguir indo aos cárceres. De feito, me chaman, así con bastante coña, me chaman a escritora taleguera aquí en Galicia. Bueno, non sei se sabedes que en castelán de aquí, non sei, que non sei como se di aí, pero en castelán o cárcere chamase talego. Entón, el rollo taleguero e o rollo carcelario, non? E, bueno, tamén me deu iso, pois, a seguinte historia, non? A do libro da filla, en realidade nace, non? De un contacto, non? Cunha persoa dun cárcere que cometera un delito. Entón, claro, de alguma maneira, pois eso, non? O que falábamos antes, a obra que se sigue construindo, non? Que unhas levan a outras, entón, bueno, pois é un círculo que non, unha roda que non para. Estupendo. Bueno, faroche unha pregunta por si é tamén de interese para as persoas que están aquí presentes ou para que lle comenten bueno, a vosa comunidade en xeral, os vínculos. Bueno, sabemos que os libros, algúns os podemos conseguir na biblioteca, pero fagoche unha pregunta. Pódese conseguir e-book, versión digital, estades nalgúnha plataforma con algún destes libros, tanto a ti como a María, que non está, pero tamén, non? A posibilidade que temos hoxe de mercar libros electrónicos. Sí, os libros de Galaxia todos teñen a opción de libro electrónico. Claro. Se entrades na súa página web, eu creo que a ver, nunca comprei un libro electrónico aí, pero creo que se entrades na súa página web hai un lugar ao lado de cada libro, creo que hai un lugar onde pon mercar ebook ou algo así, e aí poden descargarse os libros electrónicos de Galaxia. Eles teñen, digamos que sí que hai esa opción. Eu creo que con todos eles, ou polo menos desde logo cos dos últimos anos, que son os de María e os meus, sen ningunha dúbida. Sí. Ben, así que igual se alguén ten algunha dúbida ou lle interesa, bueno, tedes o contacto de biblioteca, igual vou escribir aí no chat, por si acaso, que é biblioteca.centrogalicia@gmail. Calquera cousa podes aí escribirme, bueno, se xa, pois axuda. Bueno, alguén quere comentar algunha cousiña máis ou deixamos libre a Inma, que xa fixo un tremendo esforzo neste horario? No, estou encantada. Verdade, Sí que é verdade que estou no horario, ahora aquí xa son as 12:10, pero... Xa pasou a hora das bruxas. Xa pasou a hora das bruxas, así que xa estamos tranquilas. Bueno, excelente. Así que un gustazo, unha honra, Inma. Aí ha de vir un encontro maravilloso, a verdade que sí que é. Bueno, hai xa uns anos que non vos vemos por Argentina, hoxe nos vimos neste encontro virtual, e oxalá que pronto nos volvamos a topar presencialmente, sexa aló ou acó. Oxalá. Teño moitas ganas, agora que por fin acabou toda esta cousa horrible da pandemia.
pois si é unha das miñas viaxes pendentes. Teño moitas ganas de volver a Buenos Aires. Xa sabedes que cada certo tempo teño mono porteño, entón teño desexos e necesidade. O que pasa que, bueno, como sabedes mellor que a min, é unha viaxe complicada e máis tendo nenas de traballos, non? O que falábamos antes. Pero sí, para min foi un gustazo tamén, o gusto de volver a vervos, aos amigos, a Carlos e as amigas do Centro Galicia, que vamos, que sempre estades no meu corazón, de verdade que vos digo que me acordo moitísimo de vos e das cousas que vivín en Bos Aires, porque, bueno, Bos Aires sempre é un lugar especial para min, é a miña outra cidade. E un gusto de encontro, de verdade, foi moi gratificante, levo un montón de cousas anotadas que nada, terei que centrar na miña cabeza e escribir en algún momento, así que tamén vos agradezo que me puxera desa cabeza a funcionar neste día caloroso. Grazas a todas. Bueno, pues moitísimas grazas Mica. Muchísimas gracias. Por organizar isto, que isto non sería posible sin todo o traballo e organización de Micaela. Moitísimas grazas. Sí, Mica, fantástica es. Bicos a todos e todas. Bueno, deica o vindeiro encontro que teremos máis sorpresas, así que atentos e atentas ao quinto encontro do ciclo Ler Mulleres Galegas, que en breve anunciaremos en redes sociais, por correo electrónico, WhatsApp e demais. Así que un bicazo e ata a próxima.